quere pagarnos un salario digno, non quere reducir a nosa xornada, non quere recompensar nosa antigüedade, non quere mellorar os nosos horarios, non quere dar máis sábados, non quere pagar os domingos, non queren dar nada. Estás en plena negociación do convenio colectivo que está vencido desde o ano pasado, levamos 8 reunións e a patronal, liderada por Gadis e por Foix, o que ofrecen non ofrecen ni siquiera unha garantía de IPC. As principais reivindicacións son dignificar o traballo e o salario dunhas traballadoras que teñen unha xornada elevadísima, uns horarios pésimos e ganan 1.100 euros o ano. Da igual, levan 20-30 anos, son moi veteranas a maioría e non pasan 2.100 euros. E a patronal, despois de 8 reunións, pois negase ni siquiera a garantir unha suba que garanta o poder adquisitivo. Xa non falemos de reducción de xornada, de cuestións de conciliación, de licencias, queren firmar o mismo convenio que existía. O empresariado galego do comercio de alimentación é patético, é miserable, o que están facendo é competindo entre eles a ver quen paga menos. Están intentando facerse competencia entre eles cos salarios das traballadoras. Hai que resaltar que as empresas, sobre todo Gadis, dedicáronse a vulnerar o dereito á folga de maneira moi grave, trasladando personal, movendo horarios, obligando a xente a facer horas extras durante a folga, chamando preguntando directamente ás traballadoras que iban a facer folga e facendo uns cambios organizativos que non se pode facer durante a folga. Está todo denunciado na inspección e despois irá polo xulgado. Que nos non queremos negociar. Estamos agardando que nos chamen, pero para negociar de verdade, para que poñan na mesa melloras reais e que deixen de chorar e facerse as víctimas. As perxudicadas somos nós, pobres e esgotadas. Se non hai negociación real, volveremos a folga.